No mes de novembro, o goberno de Nava Castro subiu o IBI, a taxa do lixo e a taxa das bodas civís. Sen entrar a debatir sobre a dubidosa ética democrática do goberno tripartito PP, ACIP, IP á hora de convocar plenos sen antelación para aprobar estas subas, imos centrar a nosa análise nas súas manipulacións á hora de xustificar as súas decisións políticas. Con respecto á taxa do lixo, din que a suba é un imperativo legal por unha normativa estatal que establece que o custe debe repercutir sobre todos os cidadáns. Porén, hai dúas cuestións. En primeiro lugar, a normativa, que é europea, non estatal, efectivamente sí establece que o custe ten que repercutir sobre os petos de todos os cidadáns, pero non di que de todos por igual. Novamente, brila pola súa ausencia a progresividade fiscal, que máis ten, máis paga. Ese concepto que pon en entredito o estatus da minoría privilexiada que defende o Partido Popular. E segundo, moitos outros concellos, cumprindo con esta normativa, non aplicaron unha suba de impostos. Cal foi o motivo? Pois que apostaron por modelos de recollida de lixo alternativos, adaptados ao 2024. Pero, como sempre, o PP, en xeral a dereita, renegando dos avances. E doutra banda, con respecto á taxa sobre as bodas civís, a anterior ordenanza establecía un prezo de 67 euros para bodas no Salón do Pleno, mentres que esta nova proposta o sube ata os 200. O goberno do PP xustifica isto dicindo que é a legislación a que obriga, pero novamente minten. A legislación o único que indica é que a taxa non debe superar o custe real. Punto. Nada máis. O colmo desta taxa é que se establecen 100 euros para un agasallo institucional e 70 euros para a decoración do Salón de Plenos. De verdade é necesario isto? Que vos parecen estas subas das taxas? Lemos vos en comentarios.